A festa da Adorna segue a mover masas. A nova singladura arrancou o venres e xa se viron actividades míticas como a canción de Tasca ou as carrilanas. O enseño visitou un ano máis os dorneiros para deseñar as súas propostas para esta nova singladura que arrancou o venres. As fanequeiras decoráronse o propio venres con enjalanamento, proba na que venceu tocando fondo, peña que repetiu onte no primeiro posto do Gran Prix de Carrilanas. Programadas para as 6:30 da tarde, adiantouse a saída media hora para desarmarse os dorneiros para chegar a tempo ao final do Mundial, e non houbo decepción. As peñas tiraron de originalidade e traballo para presentar as súas carrilanas e houbo opcións para todos os gustos, dende unha recreación da Orquestra Panorama a un cohete chocando cun planeta, un circo o coche de Mr. Bean ou unha NASA. Pero este ano o gran vencedor foi a proposta de Tocando Fondo e o seu José Luis de Troia, que se fixo co primeiro posto. Este ano, como en Tocando Fondo temos o 10º aniversario, pois quixemos ir un puntiño máis adiante, xa que pois, José Luis o cabalo é un pouco a nosa insignia, pois quixemos facer un pouco a lo grande co cabalo de Troia. Sempre un pouco intentamos cuidar a performance, sempre que está ali en Rosalía de Castro, e bueno, sempre traballo en equipo, moita xente disfrazada, e este ano tamén fixemos algo diferente, que me de subila tirando do coche, pois o que fixemos foi con un par de cordas, como estilo de Troia, pois levar a peso mamo para arriba. Unha carrilana que deu moito traballo aos membros de Tocando Fondo. Se houbera que pagar hora de traballo, salería caro, a verdad, porque ademais a carrilana do ano pasado chocamos, tuvemos que facer todo de novo, estrutura, soldalo, facelo, e bueno, aí son moitas horas, darlle enhorabuena a cada Valmariña e o resto de xente que estuvo, moita xente involucrada e moitas horas, a verdad, sí. Esta tarde foi o Bose Motor, outra das probas máis características da Adorna, na que Tocando Fondo aspira moito. Tampouco me quero facer moitas aspiracións, pero bueno, sí, este ano vamos a intentar que o Bose Motor voe, a ver que pasa. Peña que polo momento vai á cabeza para conseguir a Copa da Rei, principal obxectivo que perseguen. Já leva sendo desde fai anos, pero bueno, ainda que non estén os corsarios, están aí Parrochas, a Río Gallo, os Pintos e moita outra xente, entonces hasta que acaban os xogos do 24 tampouco se sabe nada. As Parrochas papudas conseguiron o segundo posto nas carrilanas co seu Parrochama, mentres que os Pintos Joden quintos foron terceiros. Sisarjo Melirio conseguiu o cuarto posto e a Río Gallo o quinto. Hoxe foi o Bose Motor e a homenaxe a Extremoduro co Extremodorna. Mañá martes será a quenda do Trinautrón na secada, días de moita actividade en Ribeira ata o 24 de xullo, cando se poña fin a Adorna co seu día grande.